Xornadas van a menos e que llo digan ao Compostela, que non acaba de acadar eses triunfos que lle acheguen ao milagre da permanencia. Gana o Celta B, gana o Cacereño e o Compostela, a ver se non foi un pao durísimo este, porque marcou no minuto 85, empatáronlle no minuto 88. Este pode ser, non sei, anímicamente, Mosqui, se pode ser un golpe letal. Sí, pode ser, pero bueno, creo que eles siguen pensando, creo que este partido non o plantexaron mal. O Lealtad xa o veramos co Celta B, un equipo que está aí escondido, pero che fai dúas cousas e esas dúas cousas se fai desesperar, pero é verdad que conseguindo ese gol tan tarde, cando o partido xa está para rematar, pois tes que saber aguantar ese resultado, non? Bueno, vimos un Compostela que o tentou de todas as formas, un remate de Dani ao traveseiro, esta oportunidade no remate de cabeza de Guillem Martí, e é curioso, Tena, porque o Compos perdeu pouquísimos partidos, sobre todo dende o último cambio de entrenador, pero tamén empatou igual demasiados. Sí, yo creo que este partido es una lástima porque, bueno, es verdad que hace muchos méritos para ganar el partido, se pone ganando en el minuto 88, creo, casi al final del partido, y el rival con uno menos. Y en una jugada a balón parado le meten un gol de cabeza en el minuto 90-91 y se le escapa otra vez 2 puntos. Yo creo que el problema del Compostela, evidentemente, desde que el equipo Freddy, yo creo que el equipo ha avanzado mucho. Es difícil ganar todos los partidos, pero sí que es verdad que ha hecho números para intentar sacar el equipo de esa situación. Lo que pasa es que creo que el lastre que había anterior era muy importante ya la nota negativa que tenía el equipo ya era muy importante y ya era primero psicológicamente levantar un vestuario y segundo es difícil todas las semanas conseguir resultados positivos, pero creo que los números de Freddy están siendo buenos y bueno, y mientras haya vida hay esperanza y lo tienen que intentar hasta el final. Pois hai que pelexar. Esta puido ser unha xogada determinante, expulsión de Alex Blanco. De seguido chegou o gol marcado por Mon e que os 5 últimos minutos foron increíbles. Primeiro expulsión, despois o gol da Sociedade Deportiva Compostela eu creo que no campo todos os que estaban xa non daban un peso pola victoria. Aí estamos vendo como recibe Mon, como recurta e como consegue facer o 1-0. Mira que le dicía aos xogadores, e isto sí que te mata, que despois te empaten este partido. Es que encima está con uno menos. É durísimo, eh. Aí estamos a ver o gol estamos minuto 80. E como le empatan. Sí. Claro. E despois nunha acción a balón parado, eu creo que o máis pequeno de todos os que había no campo era Jorge. Metro 70, e aí está, mete a cabeza e acaba marcando o tanto do empate. Bueno, esperemos que isto non afecte, non mine a moral dos xogadores da Sociedade Deportiva Compostela e que, bueno, aínda teñan capacidade para sair adiante. Bueno, fixádevos na última oportunidade do partido a que tivo Lealtad para gañar, que ese outra ocasión de Pablo Espina no man a man con Pato e o balón marchou fora. Bueno, increíble o desenlace deste Compostela Lealtad.